La Ciudad de Cultura puede ayudarnos a mostrarle al mundo lo que sería el bagaje cultural de Galicia, enseñar nuestra historia, pero desde un punto de vista moderno. Eu penso que se trata dun ítem arquitectónico cultural importante e complementario doutros símbolos de Galicia moi importantes. Eu creo que é unha obra de imaginación que ten que encherse de contidos imaginativos e participativos no que o cidadán sexa o protagonista. La Ciudad de la Cultura es un espacio majestuoso, es un sitio arquitectónicamente impresionante y ligado a la cultura como desde su concepción. Cando se coñecen as cousas normalmente se valoran máis. Eso é o que sucede, sen dúbida, coa Cidade da Cultura. A min, que me encanta a arquitectura, me parece un gran proxecto feito por un dos grandes, é moi versátil, quer dizer que podense facer moitas cousas. Ya en todo el mundo está claro que generar economía y empleo se puede hacer desde la cultura y se hace desde la cultura. Si somos capaces de crear unha comunidade e de visualizar o futuro da cidade da cultura dun xeito óptimo e positivo, creo que sí que poderíamos utilizala como unha vía máis de internacionalización da nosa cultura. A marca de Galicia é unha marca que, en base o turismo precisamente é unha marca moi prestixiada fora. Eu penso que todas as accións encamiñadas a que Galicia se consolide como un referente turístico é positivo dende o punto de vista turístico, pero tamén dende o punto de vista social e dende o punto de vista económico da nosa comunidade. Eu vexo unha oportunidade para o desenvolvemento cultural de Galicia, e, por tanto, tamén para o desenvolvemento xeral de Galicia. Las industrias culturales, además, no se pueden deslocalizar. Es algo que además vende marca de país, genera orgullo por lo propio y eso no hay dinero que lo pague. Nese sentido creo que facerá pensar e facerá imaginar cousas novas e traerá seguro ideas interesantes. Es una obra impresionante, que merece la pena que todo el mundo la visite. É novedoso, é algo que nos exixe, nos obriga a inventarnos, ¿no? Lo importante es lo que pase dentro y lo que la gente piense y sienta que puede hacer dentro. O resultado non hai que esperar velo en un ano, en dous, eu creo que é algo a longo plazo. Creo que isto é unha gran oportunidade, porque non só se trata de contar aos demais o que é Galicia, sino tamén de que o mundo poida ser visto aquí. O que necesita a propiedade da cultura tamén é o apoio da ciudadanía. O sea, que a xente veña aquí e que non veña a media hora a ver un museo, sino que viva a cidade da cultura. E que temos cultura de sobra que exportar, que temos unha das millores potencias do noso país, que é a nosa cultura, a nosa lingua e a nosa música, e temos, sobre todo, paixón, forza e esperanza, non? E para min, tendo todo iso, somos capaces de mover Galicia no exterior, de mover Galicia aquí, en Nova York.